Voces de Galicia, con Eva Millán. Pues son las 9:18 y seguimos nuestro camino por las voces de Galicia. Ahora vamos a conocer a otra de las voces, que es Ana Veiga. Ana, ¿qué tal? Buenos días, bos días. Hola, bo día. Bo día. Bueno, como pechamos este 2017 con esa empresa peculiar da que falamos enseguida? Como, perdón, escoitote moi mal, perdona, Decía que como podemos pechar este 2017 con ese proxecto que, bueno, según a última información, parece que lle tocou a lotería dun xeito especial, non? Con moitísimos usuarios, Ana. Sí, totalmente, con moitísimos usuarios, moitísimo apoio, cun premio que acabamos de recibir ademais de a banca e da Confederación de Empresarios da Coruña, que celebramos, bueno, o evento a semana pasada, e que foi un premio a iniciativa emprendedora que é precisamente un dos que máis ilusión nos fai, non? Porque, bueno, como todo mundo que tentou emprender saberá, é complexo, non? Comezar cun proxecto. Nos con Galejobs levamos 2 anos e medio, máis ou menos, de vida. Bueno, xa vivimos 6 persoas desto, xa temos a 700 empresas no portal, que se di pronto, non? E bueno, sí. Estamos a verdade moi contentas. 20.000 candidatos, 700 empresas, realmente 2 anos xa está onde está, pero para aquelas persoas que estaban escoitándonos pois en todos os sitios de Galicia, Ana, como explicamos que Galejobs, precisamente? Pois Galejobs é un portal de emprego centrado totalmente en Galicia. Entón, bueno, basicamente esta é como a idea que nos queremos difundir para que nos coñezan. A verdade é que despois hai moito máis, non? No momento que entras no portal, sabes que temos un área de consultoría, de recursos humanos e formación. Isto quere decir que, por un lado, temos este portal gratuito para que tanto ofertantes como candidatos se poñan en contacto, e por outro lado temos a parte de consultoría que xa é, digamos, a medida do cliente, non? É dicir, pois facemos todos os procesos de recursos humanos que a súa empresa necesita, pois selección, avaliación do desempeño, plans de formación, temos tamén unha parte de cursos, non? Centrada en empresas, tamén facemos algún en aberto. E de feito, por esta liña de formación comezamos agora con outra marca que acabamos de presentar, que é Segade Management School. Sí, en que consiste? Pois Segade está centrada en formación de outro xeito, non? Nunha formación máis longa, nunha formación máis especializada, centrada especialmente en recursos humanos. En actualidade o que estamos lanzando é un programa executivo de duración de 6 meses, que comeza o 2 de marzo, e bueno, traemos a profesionais de toda España, non? Traemos a expertos de Top Employers, contamos cunha experta de PricewaterhouseCoopers, e queremos tamén xuntar isto cunhas certificacións especializadas en recursos humanos, que tamén traemos ata Galicia. Traemos, ademais, de forma exclusiva, as HRCI, son unhas certificacións internacionais, non? Entón, para toda esa xente que quere traballar en recursos humanos e que quere tamén unha proxección máis nacional e internacional, pois, bueno, este tipo de certificacións, este programa, pois o que pretenden é dar un paso máis, non? Bueno, máis adiante iremos desenvolvendo outro tipo de formacións, sempre centradas en áreas estratégicas da empresa. Por iso, Segade, non? Segade Management School realmente é o Centro Galego de Desenvolvemento Empresarial, que como lle chamamos para cortar, quedou en Segade Management School. Precisamente eso, é como un paso máis, non? É dicir, Galejobs queda como na área máis de formación da empresa, cursos un pouco máis cortos, todo o tema do portal, non? De emprego, todo o tema da consultoría, e para a área de formación de outro xeito, dunha forma máis intensa, chega a Segade. Ajá. Bueno, realmente escoitarte, Ana, é unha estupenda forma de coñecer un pouco como está a saúde do emprego en Galicia, non? Porque unha das cousas que poñedes sempre en valor como empresa é potenciar o emprego e o comercio galego, buscando pois unha rede de consumo entre empresas de Galicia. Contabas que son 700 xa. Como se materializa isto? Como se ve o resultado, o produto final? Pois bueno, a ver, sempre é mellorable, non? Porque sempre queremos máis, sempre queremos que máis empresas se animen a empregar Galejobs.
pero a verdade é que está funcionando moi ben, o sea, non podemos decir que non estamos satisfeitas porque estamos moi contentas, xa non só por todas as empresas que están empregando o portal, que se ve que están como, digamos, abrindo esos procesos de selección que o mellor antes quedaban nos coñecidos ou na xente cercana, pois agora se están poñendo na rede, poñendo en galejobs.com e facendo que tamén máis xente poda acceder a eles, non? Tamén aparte temos este trato directo cos candidatos a través de email ou teléfono, tamén lles damos esa orientación que lles pode axudar a acadar máis postos de emprego. E por outro lado, na parte de selección, a verdade é que estamos levando moitísimos procesos moi especializados tamén, búscase ao contrario do que se pensa, non só hai emprego temporal ou emprego de baixa calidade, que obviamente tamén pode haber, non? Dependendo da estacionalidade. Pero sí que é verdade que se busca moito enxeñeiro, moito informático, moita persoa cualificada que en moitos casos son galegos que xa emigraron e que temos que traer de volta, non? E que están moi agradecidos de poder volver á súa terra. Curioso, ¿eh? Bueno, é importante tamén que se conecta os demandantes de emprego con los empleadores. Esto, en este momento, supoño que hai mucha xente que está pegando aí oído a radio para saber de que vai isto, ¿no? Busco traballo e ofrezo traballo. Efectivamente, o sea, es decir, crear un perfil de empresa en Galejobs, e cando digo de empresa digo de ofertante de emprego, é dicir, o mellor é un autónomo que simplemente busca outro autónomo, non? Ou calquer tipo de situación laboral, pode crear un perfil de ofertante de emprego en Galejobs de forma gratuita. E por outro lado, sempre contamos a xente que non se preocupe se non ten esa oferta que quere agora mesmo vixente no portal, porque tamén temos unha parte de empresas nas que poden premer seguir a esta empresa, que digamos que é unha forma de autocandidatura, é dicirlle a esa empresa, estou aquí e me gustaría traballar contigo, non? E que polo menos esa empresa teña acceso ao teu currículum se ti realmente decides, non? Premer ese botón e bueno, poñer tamén aí en comunicación a xente, digamos, os potenciais empregados desa empresa. Bueno, hai cousas curiosas como, por exemplo, 6 consellos para topar traballo en Navidad. E efectivamente, sí, facemos de todo. Temos tamén este tipo de consellos porque a verdade é que todos estes artigos do blog os sacamos un pouco en base a todas esas consultas que a xente nos fai. A verdade é que estar tan preto dos candidatos que temos no portal, tanto a través de email como al de teléfono, e das redes sociais, non? Que tamén estamos moi presentes, pois nos permite ver todas esas preguntas, esas dúbidas, ese pois como chegar, e hai moita xente moi perdida e o que tentamos é darlles pois unhas pequenas pautas, non? E moitas veces eses folgos que lles faltan, xa non só os consellos prácticos para topar emprego, que tamén son precisos, non? De como mellorar o currículum, de como afrontar a entrevista, pero un paso máis, digamos, non? Porque moitas veces a xente cando, bueno, supoño que desgraciadamente todos temos coñecidos que están na busca de emprego e cando o proceso se alonga moito no tempo, pois é difícil manter eses ánimos e chegar á entrevista con ese empuxe necesario para que vexan o teu potencial. Entón aí tamén pois facemos un poquinho de apoio. Bueno, a verdade, Ana, é que tampouco é que detrás de Galejobs se está aí un potencial espectacular porque sodes poucos, pero con unha preparación, unha formación e con as ideas clarísimas, Bueno, a verdade é que estamos moi conectadas, bueno, ademais somos todo mulleres, somos 6 mulleres, pronto 7, a verdade é que vamos crecendo pouquiño a pouco, pero que estamos moi contentas e moi, digamos, organizadas, non? Temos cada unha a súa área moi dividida, tamén nos damos apoio cando fai falla, e bueno, tiñamos moi claro que queríamos facer algo diferente, digamos que na parte de recursos humanos, pola nosa compañeira María, non? Que é a que está especializada nesta área, pois xa sabíamos que había determinadas cousas que non queríamos repetir, de outras experiencias profesionais que tivemos, ou outras cousas que sí queríamos potenciar, e bueno, o que tentamos sobre todo é pois visibilizar o talento galego, non? Que parece como tan sinxelo e tan difícil, e bueno, aí estamos para tratar de conseguilo, para tratar de fomentar ese emprego, e agora con CEGADE Management School, pois tamén potenciar esa formación sen necesidade de ter que ir a Madrid a Barcelona para chegar a ter esas certificacións, non? Ou para chegar a estar con eses profesionais. O que tentamos é pois centrarnos en Galicia, non? Cando montamos a idea de Galejobs, un asesor de negocio, digamos, nos decía, pero por que vos centrades en Galicia? Se podedes, digamos, expandirvos e ter unha idea centrada en España. E dixemos, bueno, e por que non? Estamos aquí, somos de aquí, queremos facer isto aquí.
e tentar traer todo eso que non está tan cerca, pois traelo e achegalo a xente que vive aquí, ou que non vive aquí pero que quere voltar. Bueno, pois segundo ano, e a verdade é que este 2017 se pechan Galellops dun xeito extraordinario, e supoño que o 2018 cargado de plans, non? Pois cargadiño, sobre todo isto coa chegada da escola de Cegade, pois sí que é verdad que temos moitos plans, se nos van xuntando pois esas formacións que vamos dar en Cegade con todos os plans que temos de Galellops. Habemos tamén unha delegación en Boiro, e bueno, seguimos medrando, esperamos que siga todo crecendo, que as empresas sigan confiando en nós, porque a verdade é que temos moita sorte, temos moitas empresas que xa confiaron en nós, e que de feito que moitas veces nos traen a máis empresas, non? Entón, bueno, que se animen, non? Que se animen a probar o portal, que é gratuito, que se animen a chamarnos se teñen dúbidas, a mirar en galellops.com, a mirar en cegade.com. Estamos disponibles digamos, de forma digital, estou detrás de todas as redes, entón non, digamos que tentamos que dar solución a todas as dúbidas que a xente ten, estar cerca, non? Que ao final ás veces é o que nos notábamos que faltaba un pouco nas empresas, non? Esa humanidade, esa cercanía de decir, bueno, é xente facendo cousas, non? Non quita que sexan profesionais para que poidan ser humanas. Tanto que sí, pois é fácil, ademais poñen vostedes Galellops en calqueira buscador e aparecen por todas partes. Ana Veiga, que é a responsable de comunicación, moitísimas gracias por atendernos, adiante con todo isto e con moito máis, que podemos con todo. Gracias a vos. Gracias. Gracias, bo día. Vostedes se buscan emprego ou queren ou teñen algún posto, pois é tamén unha boa referencia para intercomunicar uns coutros. Son as 9 e casi 30 minutos, falamos enseguida de conservas.